Na preferente o noia visita o campo do Miño para facerse co título. O Boiro precisa vencer ao Eume Deportivo para firmar o ascenso. E o cidade de Ribeira busca a vitoria co para acabar o máis arriba posible. Tan só quedan dúas jornadas de preferente e poucas cousas por decidirse no Grupo Norte. O Noia pechou xa o seu ascenso á terceira federación e busca agora o título ligueiro, algo que pasa por puntuar na súa visita ao Miño. O Boiro ten na súa man celebrar esta xornada a súa promoción a terceira se deixa os tres puntos na casa no seu duelo co Eume Deportivo. E o Cidade de Ribeira quere gañar ante o Dubra para pechar a temporada na mellor posición e evitar arrastres. O Noia, que xa equipo de terceira federación, ten en xogo o título de campeón o que lle votaría man este domingo se vence o Miño. Os blancos, líderes en solitario, avantaxan en 4 puntos o Boiro, segundo, polo que precisan gañar para celebrar o campeonato unha xornada antes do seu final. O conxunto adestrado por Iván Carril chega coa moral alta logo de vencer o Santirso por un apertado 1-0 e de festechar o ascenso. Mentre es que o Miño, oitavo, empatou no seu enfrontamento a Victoria Cruz Fútbol. Este domingo a 6 da tarde, o municipal Gañamonde acollerá este duelo entre o Miño e o Noia. O Boiro ten un ascenso entre cella e cella e pode firmalo esta fin de semana. Todo pasa por impoñerse nesta penúltima xornada ao M Deportivo, pecha cancelas do Grupo Norte. O conxunto estrado por Cardeñosa encadea dous triunfos seguidos, o último o conseguido con remontada inclinante ante o Ribadeo, e busca o terceiro seguido para poder pechar a súa promoción. En fronte estará o M Deportivo, último clasificado que chega a este duelo logo de perder por 1 a 3 co Atlético Coruña Montañeros. Agardase un cheo no municipal de Barraña que acollerá este duelo entre Boiro e Hume Deportivo domingo ás 6 da tarde. E o Cidade de Ribeira afronta esta penúltima xornada coa vitoria como xetivo e no noveno posto. Os banqueazuis vidense o Dubra, equipo co que están empatados a puntos, polo que un triunfo garantiría aos ribeirenses dormir unha xornada máis na novena posición da tabua. Os pupilos de Manuel Ángel Pena chegan este encontro despois de perder pola mínima ante o Club Lemos nun duelo no que a efectividade caro gol marcou o mesmo polo que o Cidade de Ribeira deberá afinar a súa puntería para loitar pola vitoria. No outro lado do campo estará o Dubra, décimo na tabua, que vende gañar as pontes por 1 a dous. O Juan Baleato abrirá as súas portas para recibir o Dubra e o Cidade de Ribeira no partido que se disputa o domingo ás 6 da tarde. Tamén se chogará a penúltima xornada da primeira Galicia. O Puebla ha visitado o campo do Bertamirás na procura dunha vitoria que confirme a súa presenza na promoción de ascenso, duelo que se xogará o domingo ás 5 da tarde. O Unión esgotará as opcións de coarse nos tres primeiros postos ante o Cordeiro, segundo o clasificado nun duelo que se disputa o domingo ás 5 da tarde no municipal de Baño. As teiranas xogan a casa ante o Estrada o domingo ás 5 e o Baliño busca pechar a súa permanencia de forma matemática en Baliño ante o Dumbría e encontro que se xogará ás 6 da tarde do domingo.